Se visitar hoxe Santiago de Compostela é un prazer. Coñecer como puido ser a cidade é toda unha experiencia. Un libro que acaba de publicarse recolle o Santiago proxectado, unha escolma de proxectos arquitectónicos que non chegaron a realizarse por diversos motivos e que pensarían unha cidade completamente distinta. Desde as súas orixes no románico ata o seu esplendor barroco, a Catedral de Santiago foi evolucionando por épocas e estilos, ata ser a que hoxe é. Ninguén a imagina doutra maneira, pero puido ser unha catedral distinta. No século XIII, por exemplo, proxectouse construir unha cabeceira gótica sobre a Praza da Quintana. O arcebispo daquel momento, Juan Arias, entende que corre prisa a necesidade de ampliar a catedral, de facer unha catedral máis grande nun momento en que hai certa eclosión xa das peregrinacións e que a catedral románica precisa unha ampliación. Como digo, estamos a mediados do século XIII e as trazas dese momento está discurrindo o gótico. Se están construindo as catedrales de León, de Burgos, de Toledo, as grandes catedrales francesas. Entón, pois, o proxecto discurre con eses criterios. Un proxecto que se iniciou e no que se traballou durante 8 anos ata o falecemento do arcebispo. 7 séculos despois, no ano 1964 e de maneira fortuita, descubríronse os vestixios desa cabeceira gótica debaixo das escaleiras da Quintana, onde permanecen aínda hoxe. Outro exemplo, en 1794 intentouse facer unha nova Porta Santa de estilo neoclásico, que tamén quedou en nada. Sería como moi romana, moi viñolesca e que tería basicamente unha incidencia importante na cidade do momento por unha razón moi sencilla, porque sería moitísimo máis grande e se iba a convertir prácticamente nunha cuarta fachada. Tería a mesma categoría que podría tener platerías, azabachería e incluso obradoiro. Sobre o papel quedaron outros grandes proxectos urbanísticos para Santiago. Un deles, unha gran vía de 20 metros de ancho que atravesaba a zona histórica, deseñada en 1888. O proxecto finalmente non se levou a cabo porque, unha vontade popular evidentemente puxo o voz en grito porque ocasionaba de rúa aproximadamente de 300 vivendas, non todas habitadas, pero sí é certo, vivendas que había por todo o eixo desde Porta da Mama a Porta de San Roque e, que iso ocasionaría un perjuízo importante no Santiago do momento. A Guerra Civil truncou outro proxecto que sí que tiña unha grande aceptación veciñal, a Rúa Galicia, do arquitecto Antonio Palacios, nun momento en que Santiago empezaba a explotar o seu atractivo turístico. Unha nova travesía que fose a máis distinguida da cidade naquel momento, a todas aquelas persoas que chegaban de fora e que tiveran a perspectiva central da fachada do obradoiro da catedral. Tamén houbo varios proxectos para manter en pé o edificio Castromil, construído en 1926 no centro da cidade e que se demoleu no ano 75, na que se considera unha das decisións máis polémicas da historia do urbanismo moderno de Santiago. Moi preto daqui, intentouse facer en 1945 o maior teatro de Galicia, o Teatro Cinema Montero Ríos, con 10 alturas, 1.500 localidades e que levaba incorporado incluso un refuxio antiaéreo. Evidentemente todos os proxectos hai que entendelos como fillos do seu tempo. Cada proxecto, xurde, medra e se desenvolve en aras de unha evolución da cidade, sexa a época que sexa. É a arquitectura non construída que faría un Santiago diferente. Grandes proxectos frustrados que forman parte dun patrimonio tan intanxible como descoñecido.